Moitas veces, cando vos falo de caramechas e caracoles, hai xente que pensa que é o mismo animal, e non o é. Alo menos aquí, na miña zona, distinguimos entre caramechas e caracoles. Estas son caramechas, son máis ben de zonas como máis secas, cerca da playa, e estes dous son caracoles. Diferénciase perfectamente no color e máis na forma da casca, porque as caramechas teñen a casca como un pouquiño máis plana. Que causa máis problemas na nosa horta? Depende. As caramechas vámolas a encontrar máis ben en flores ornamentales porque lle gustan moito os sabores fuertes. É raro encontrar caramechas en un repolo ou en unha lechuga. Sin embargo, os caracoles van a estar en todos os lados onde haba de comer, dá igual. E a diferencia máis notable entre unhas e outras é que isto é un adulto de caramecha e isto é un adulto de caracol. E pensarás ti, e de que me sirve a min saber diferenciar caracoles de caramechas? Pois non o sei, pero saber non ocupa lugar.